Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Envoltorio, papel, tea ou material similar con que se envolve unha cousa. Tíralle o envoltorio ao regalo. Eu notei os cambios en canto abrín os ollos pola mañá. Bueno, sí, estou exagerando. En canto abrín os ollos non notei máis que a tímida luz do sol asomando entre unha morea de nubes que ameazaban con soltar unha boa cantidade de choiva. No traballo tampouco notei moito. Traballaba desde había anos na tenda do centro de Supergangas. Pasara de dependenta a encargada, e naquel momento era directora de compras. Ese era o meu cargo, e aínda que polo nome poida parecer importante, o único que facía era comprobar que nas caixas chegase todo o que viña no albarán. O que notei no despois, cando fun cara ao noso caseto. Saín antes da casa, quería ser a primeira en chegar para asegurarme de que todo estaba ben. E aínda sendo cedo, era tarde para escoitar máis pasos que os meus pola rúa. Non é que houbese toque de queda nin nada. Só había que pagar unha tarifa, unha que aumentaba conforme pasaban das 12, e despois ia diminuindo a iso das 5 conforme chegaban as 9. E a verdade é que era un gasto tonto, porque os negocios tiñan que pagar unha tarifa tan grande que non lles compensaba abrir. E como tamén había que pagar por sentar nos bancos da rúa ou por parar máis de 10 minutos nun mesmo sitio, pagar a tarifa nocturna viña sendo un gasto tonto e inútil. Eu ia en zapatillas e pixama, as outras tamén. De inverno as outras usaban bata, eu non. Parecíame demasiado premeditado. Era a única maneira de non pagar nada, se te pillaban pola rúa. Dicir que era sonámbula e que botaras a andar dormida era unha boa excusa porque a podíamos utilizar todas as veces precisas. A xente sonámbula vennos sendo toda a vida. Ás veces, según que garda nos tocase, recomendábanos ir a un médico, pero daquela maneira, porque non o cubría a seguridade social, nin o soldo, e eran moi da garda e tal, pero de cartos andaban como a nós. O ir de zapatillas dábame a pequena vantaxe de non facer ruído, e de escoitar o que facía o resto. Camiñaban como a garda amarela, pero non os vía, co que supuxen que non ían de uniforme, e se non ían de uniforme non eran da garda amarela, aínda que camiñasen como se fosen. A verdade é que non os vin. E mentras camiñaba, dáballe voltas a se sería seguro ir ao punto de encontro, e vacilaba entre volver para a casa, mandar o sinal de alerta ou ir. E a medida que ia camiñando e escoitando os pasos, fun collendo o control da situación, e reflexionei. E pensei que se sabían de min polo home chorón, tamén sabían do punto de encontro, que en realidade era do único que sabían, porque de min non debían saber máis. Iso pensei naquel momento, aínda que obviamente sí que sabían máis. Mandáraos atrás no tempo, dabondo, para que soupesen todo o que precisasen. Unha vez tranquila, mandei o sinal de alerta. Cando cheguei ao chabolo, había xente dentro. Pensei que non chegara a tempo ata que me decatei de que non eran as rapazas. Eran 2 homes e unha muller. Non me acheguei dabondo para verdes a cara, pero supuxen que un dos homes sería o chorón e a outra a muller. Non saquei quen era o segundo home, pero tampouco debía ter moita importancia. O home que eu supuxen que era o chorón facía como se lle explicara aos outros o que eu fixera. O home insistíalle a muller para que sentase no meu sofá. A muller mirábao con desconfianza, miraba o meu sofá destartalado, cas flores gastadas e non demasiado limpo, e volvía a mirar ao home. O outro home adiantouse e sentou no sofá. Daquela, o que eu supoñía que era o chorón empurrou o sofá costa abaixo, e como era de esperar, o outro acabou estrelado contra o chan cando algunha pedra rebelde atrancou a pata do sofá. A muller nin se moviu. Mirou ao home cun lixeiro aire de desprezo, que igual de preto era de decepción, pero entre o escuro que estaba e a imaxinación que lle botei pareciu de desprezo, e o home que eu cría que era o chorón foi axudarlle ao outro a erguerse. Do caseto saíron outro home e outra muller máis. Foron onde a primeira muller e quedaron mirando como os outros 2 se incorporaban. Cando deron chegada onde o resto, baixaron xuntos por detrás do caseto. Camiñaron até as rúas de pedra e ao final cansei de seguilos e volvín ao chabolo. Fixen un café e sentei con toda a calma do mundo. Abrín un paquete de roscas e puxenme a picar tan tranquila. Cando rematei o café, fun lavar a taza e, por fin, se me foron os ollos a un paquete que había enriba da pedra da cociña. Era un paquetiño moi xeitoso, cun envoltorio perfecto.
Un envoltorio como había tempo que non vía un, cun lazo deses que nin brillaban demais, nin tiña demasiados rizos, incluso con algo de veludo azul. O papel parecía feito a medida do lazo, sobrio, pero con clase, e cun brillo nacarado deses que fan pensar que dentro hai algo con moito gusto. Dubidei como se fose Úrsula. Sería unha trampa? Deixarían unhas rapazas para animarme? Sería unha trampa? Sería de algún cliente agradecido que mandara ao futuro meses atrás? Sería unha trampa? Ah,